As Insuas do Miño son un dos espazos naturais que merecen unha visita obrigada na provincia de Lugo. Para iso hai que ir ata Rábade. Desde esta localidade chairega, a 13 km da capital lucense, parte unha ruta de sendeirismo ideal para coñecer estas fermosas illas que transcorren pola conca alta do río Miño, declarada Reserva da Biosfera pola UNESCO. A ruta é circular, duns 5 km de traxecto, e tamén percorre parte do municipio veciño de Outeiro de Rei. É de especial interese a fauna que habita nesta contorna, onde se poden ver nutrias, merlos, ras e mexillóns de río. Un dos paraxes máis bonitos do percorrido atópase xunto á ponte medieval do século XIV-XV. Moi preto desta bella ponte está o antigo concello do municipio rabadense que na actualidade alberga a Casa das Insuas, centro de conservación e estudo da natureza. O paseo pódese completar polo patrimonio histórico monumental da vila. Conta cun par de casas solariegas e unha ermida propiedade da familia González Barrera. Destaca o Pazo de Miraflores, con máis de 4 séculos de antigüedade e onde podemos contemplar os grandes escudos brasóns que visten a súa fachada. Do seu primitivo edificio consérvase a Ermida dos Remedios, trasladada no ano 1784 ata o seu actual emprazamento.